Begoña Camaño, Circe ou O pracer do azul. Estrato, narrado por Bea Ramón Iglesias. Penélope gardou a carta de Circe no seu peito. A nova da partida de Ulises devolvía os tempos do desacougo. Nos que o horizonte era unha liña hostil e temida, e o mar un monstro azul e ameazante, ao que non podía deixar de fitar, a pesar de que cada ollada supuña unha nova lacerante ferida aberta nos lugares máis delicados do seu ser. Aínda que importante, tampouco era iso o fundamental. O que tiña certo é que ela así cambiara neses anos, sobre todo nos últimos meses. Grazas ás cartas de Circe, era máis forte, máis sabia, e non volvería a ser tan sumisa. Achegouse a xanela e fitou o mar con soberbia. Pode que a marea tentase levala de volta, a tempos polos que o seu ánimo estaba decidido a non volver transitar. Mais agora tamén ela sabía navegar.